Nós estamos traballando activamente para solucionar os problemas que ten a cidadanía de Galicia e particularmente neste momento a cidadanía de Pontevedra e da área sanitaria de Vigo, non? Nos vimos aquí a intentar achegar solucións aos problemas de Galicia, igual que intentamos achegar no seu momento votando en contra duns orzamentos que outros apoiaron cando supuñan un gran maltrato á área sanitaria, a toda a área metropolitana de Vigo. Estamos falando de que os orzamentos para 2019 deixaban fora a previsión da construcción da saída sur de Vigo, de que non permitía unha adecuada conexión do porto da rede ferroviaria e, por lo tanto, o lanzamento de área industrial e dunha área económica tan importante como a área metropolitana de Vigo. Ese foi o noso interese, por iso Marea votou en contra dos orzamentos do que outros agora terán que dar explicacións xa que se presentan pola provincia de Pontevedra. Eso por un lado, en canto aos alcaldes e aos e os respaldo que fagan os alcaldes, eso dependerá do seu día cando deposite o voto das furnas, por lo tanto habrá que preguntarlles a eles, os demás non nos corresponde facer ese tipo de evaluacións.